Bueno, boa tarde, moitísimas grazas por moitísimas grazas por asistirdes a este acto de presentación de a Casa Grande de Olaya Sendón. Moitísimas grazas a Librería Cartabón por acollernos hoxe aquí unha vez máis. Esta librería é prácticamente a nosa casa. Moitísimas grazas a Clara Ogando, que vai manter unha conversa hoxe coa súa filla Olaya, falando, supoño que da casa, da familia, non teño moi claro de que. Pois eu tampouco te creas que sei moi ben do que vou falar, porque como Tampouco esta non quiso ensayar comigo. Bueno, vai ser un diálogo improvisado, pois moito mellor, porque vai ser moito máis natural, non? O traballo me costou. A Casa Grande foi finalista do Premio Xerais 2025, o cal para nós, para Xerais, é unha honra e ademais significa un libro moi relevante para nós, para o noso catálogo, para todas as saídas deste 2025. E de feito, esta é a primeira vez que sacamos o finalista nada máis que un mes despois de sair a novela gañadora, porque queremos tamén darlle esa relevancia, non vou presentar aquí quen é Olaya. Eu creo que xa todos sabedes quen é Olaya. Si quixera citar algúns dos títulos maravillosos que ten, que son títulos fermosísimos en álbum ilustrado, como A Creveira Maravillas, que publicamos no 2021, ou A Fotógrafa Perpetua no 2023, ou o seu primeiro, creo, paso en literatura juvenil con Nave, que tamén foi finalista, pero do premio Jules Verne no 2024, no pasado ano. Así que supoñemos que en breve, en vez de finalista, será gañadora. Supoñas tanto. En todo caso, en definitiva, o que denota a grandeza dunha obra é a súa calidade literaria, moito máis que os premios que poidan recibir. Esta novela está protagonizada por Estela, Marcos e Paulina, que son tres irmáns que se xuntan na Casa Grande, esa casa que dá título á novela, e acuden á vila que abandonaron no seu día, cando se desfixeron do niño familiar, para realizar o reparto de bens da herdanza tras a morte da nai. Esa é a acción que nos sitúa no comezo da novela. Estamos nunha novela centrada nas relacións familiares a través da memoria, dos silencios, que son moi importantes e son tan significativos como as cousas que se din, e tamén as relacións interxeracionais, que tamén son moi relevantes porque hai unha vista retrospectiva cara ao pasado a través destes tres personaxes principais que nos sitúan no plano do presente, non? Esas relacións, como se di na contraportada, son frívolas nas formas e persistentes no fondo. Eu creo que isto é aplicable en xeral prácticamente a todas as familias, non sei se a todas, pero a unha gran maioría das familias, non? Moitas veces en situacións como estas son relacións que nas formas sí que son frívolas, pero que a pesar de todo hai un nexo que as fai pervivir ao longo do tempo e que as fai permanecer, porque son as raíces que nos unen ao lugar ao que pertencemos. Por iso, calquera persoa, calquera de nós podería recoñecerse nunha situación deste tipo, nunha familia deste tipo, nunha casa deste tipo. Nese sentido, é unha novela tamén profundamente empática. A novela ten unha estrutura polifónica, hai varias voces que son as que van contándonos que o que sucede, narrado sempre en terceira persoa, é certo, e os personaxes móvense entre o apego, ese apego familiar á casa, non? E o desexo de liberdade, non? E iso establece unha especie de contradición que é como un imán que se repele, non un imán que se atrae, sino un imán que se repele, non? Que tamén é algo contradictorio, o imán que se repele, non? Ese apego que sentimos por o lugar ao que pertencemos, pero tamén ese desexo de construir a nosa propia vida a marxe do núcleo no que fomos educados e no que caemos en sorte en certa medida, non? É unha novela que vai trazando toda a árbore xenealóxica da familia da Casa Grande, vai trazando a partir deses tres personaxes, non?
os Barcala pola parte da linaxe paterna, o Rubio por parte da linaxe materna, cun percorrido moi amplo que vai desde a migración nos templos da República, eu creo que eran máis ou menos da República, o franquismo, as cunetas dolorosas da represión franquista, evidentemente, e tamén a actualidade, non? E a actualidade incluso máis rabiosa, non? Con Olimpia, que é unha adolescente feminista, unha adolescente lesbiana e unha adolescente negra. Perdón, que non puxen esta en silencio. Que é unha adolescente bueno, pues que moi actual, non? É dicir, que nos sitúa en parámetros completamente de hoxe. Ao mesmo tempo, con todo ese percorrido, o papel da memoria está exercendo sobre nós un efecto que nos está mostrando a ruptura da rutina, a ruptura do día a día, non? Porque irrumpe precisamente a partir da morte e a partir desa necesidade de revisar o pasado provocada polo reparto de bens, non? E aquí está esa memoria que en realidade é o que lembramos, é o que queremos lembrar e é tamén o que as imaxes perpetúan, non? E digo as imaxes porque as imaxes teñen moita importancia nesta novela, non? A casa ao mesmo tempo é un espazo inerte e eu creo que este é outro dos puntos claves desta novela, os espazos, non? A casa é un espazo, pero hai moitos máis espazos. A novela, os protagonistas, os personaxes configúranse en función e móvense en función dos espazos, lembran os espazos, son moi importantes, como os espazos se acomodan na súa memoria e como se acomodaron no seu día na súa forma de sentir e de percibir, e como tamén a arquitectura moderna modifica os espazos e como a arquitectura moderna fai que haxa determinadas cousas que están na memoria que non son traspasables, digamos, os espazos actuais porque os modos de vida cambiaron e, polo tanto, a arquitectura tamén reflicte ese cambio dos modos de vida, non? A casa é un espazo baleiro, un espazo adormecido, un espazo que, sin embargo, ten unha convulsa memoria familiar detrás, que esperta paixóns e lóxicamente esperta conflictos, non? Pero é ese espazo matemáticamente... Tiña o libro por aquí. Está aquí, está aí, perdón. Estás traballando nel. Non digo para ensinar precisamente a fotografía de portada de Manuel Sendón, que evidentemente xa mostra a casa como ese espazo estanco, pechado, non? Que nos remite a un momento determinado dun tempo que morre, non? Que desaparece con ese reparto de bens, pero que en todo caso aí está na memoria, non? E a memoria sí que non se pode pechar, non? A memoria permanece. A novela é abrumadora na abordaxe psicolóxica dos personaxes, realmente abrumadora o ben que están construídos os personaxes e as relacións entre eles. Creo que unha das grandes virtudes desta novela é abrallante nos detalles, é moi rica en matices, que creo que é outra cosa que é importante salientar, e estamos diante dunha novela de personaxes complexos, de personaxes humanos, e ao mesmo tempo de personaxes contradictorios, porque realmente é así a vida, non hai personaxes perfectos igual que non hai persoas perfectas, non? E son, nese sentido, personaxes cheos de vida, non? Personaxes que sufren frustración, sinten carraxe, sinten medo, sinten apego, pero tamén son eco de nostalxias, non? En certa medida, non? É moi especialmente singular a xenoloxía femenina, non? Con mulleres referenciais que se van debuxando cada vez máis ao longo da novela a medida que imos lendo, como Paulina, como Maruja Grandiosa ou como Mamá Estela, non? E as pequenas cousas, as cousas aparentemente sin importancia, as cousas pequenas vanse convertendo en grandes cousas, non? En cousas que se van percibindo como trascendentes, non? Nos obxectos, no mobiliario, nas fotografías, como decía antes, e aí reside a herdanza emocional, non? É dicir, cal é o valor das cousas? Non é o valor económico, é o valor emocional que teñen as cousas, non? E ese valor emocional é o que fai abanear os personaxes, o que leva a confrontación, o que leva a
como se decía, a violencia nas formas, non? Persistencia. Persistencia nas formas, non recordaba exactamente como se decía, non? Porque claro, en certa medida o que están facendo é equiparar a posesión coa identidade, non? A posesión non é necesariamente identidade, pero sí que os protagonistas equiparan posesión con identidade, non? E logo quería resaltar tamén a importancia da fotografía, que é reveladora, que é identificadora. A presenza da fotografía ao longo de toda a novela provoca tensión, permite reinterpretar o pasado, reinterpretar sucesos, recoñecer, e polo tanto recoñecerse, e tamén permite unha reflexión fonda sobre o valor da imaxe e dos seus significados, non? De como a imaxe nos transmite o que fomos, non? E como o percibimos hoxe. Non quero estenderme moito máis, si quero decir que estamos xa a modo de resume diante dunha gran novela, magníficamente ben escrita, con moito humor, que é algo que non dixen ata agora, e que tamén é importante sinalar, porque é un momento de confrontación, un momento de seriedade, un momento de morte, de dó, pero, sin embargo, na novela hai moito humor, e é unha novela capaz de construir unha atmosfera que nos engule, unha atmosfera que representa perfectamente a situación que os personaxes viven, que ten a familia como núcleo de reflexión e, ademais, de conformación persoal, e, ademais, nun tempo en que vivimos a disolución da familia tradicional e a disolución, digamos, dos modelos tradicionais, que en certa maneira tamén son herdeiros desa memoria, da tradición, pero sí da familia. E é unha novela, como decía antes, tamén empática, moi empática, que reflexiona sobre o paso do tempo, e isto tamén é outro dos temas fundamentais, ainda que pareza secundario, o paso do tempo está aí, non? Que reflexiona sobre a identidade, que reflexiona sobre a posesión, sobre o espazo, xa o dixen, que nos fai pensar, que nos fai mirarnos os espellos, porque os personaxes non son simples protagonistas de papel, sino que son ecos das nosas voces, non? E eu creo que iso é importante, porque en certa medida esta novela ten unha dimensión colectiva, non? Unha dimensión social moi relevante, aínda que sexa unha novela intimista, ten unha dimensión social moi importante. En fin, remato, ahora sí, unha novela para non perderse, unha novela de boa literatura. Gracias. Ben, agora creo que me toca a mí. Podo facer un inciso? Sí. O que di Fran é certo, está todo e está en 170 páxinas, que casi durou máis a presentación que o que tardamos en ler. Pero está todo, ten razón. Perdón. Bueno, vaya por diante que se eu hoxe estou aquí é porque Olalla un día me dixo: podes presentarme ti a novela? E eu, inconsciente, sin pensalo, dixen sí. Vale, e entón estou aquí. Estou aquí, ademais, non podo ser obxectiva, porque eu vin a Olalla traballar moitas horas, lín versións anteriores, discutín a colocación de algún punto ou algunha coma, Todas. e agora, por fin, lín a versión definitiva dun tirón. Durante unha longa viaxe en avión, eu que teño terror aos avións, e, vale, polo menos puden agarrarme a algo coñecido, algo que me mantiña entretida, e pasei as horas do avión. Teño que decir que me gustou. Vale, xa sei que non é obxectivo, pero gustoume. E por que me gustou? O libro é como remexer nun fallado ou nun moble vello esquecido e que atopamos. Pois atopamos moitas cousas, e Olalla atopou unha historia e uns personaxes. Unha historia que ten por veces humor, como decía Fran, pero outras veces é amarga e é ácida. Uns personaxes que son uns personaxes comuns e correntes, cos que nos podemos identificar, podemos empatizar, podemos discutir, podemos nun club de lectura sacar miles de cousas. É unha historia na que os obxectos falan, e a través deles imos coñecendo a historia dos Barcala. Todo iso está contado con frases cortas, desprovistas de adorno, esenciais. Frases que nos permiten descansar, é dicir, eu leo, descanso,
reflexiono si quero, e se non vou de corrido. É dicir, é un libro cómodo en ese sentido para ler. E Olalla non me deixou preparar con ela esta intervención, así que aínda me quedan preguntas por facerlle. A primeira é esta. Empecemos polo título, A Casa Grande. E a imaxe de Estela cruzando a vila co cartel de se vende. A casa desencadea a historia, liga cun mundo que está desaparecido ou en proceso de desaparición. Crees que un piso dunha cidade tendría o mesmo valor narrativo? Sí. Pois ahora explícame por qué. Totalmente convencida, porque de feito unha das inspiracións, ou eu creo que foi este libro nace dunha frase, non? Que hoxe está a casa está a venda e cando se venda romperase o fío que une a familia Vila, non? Ben, é unha vila, é moi importante a vila para o resto do libro, porén, a casa da que falo é un piso que está na Coruña, o sea, un piso en unha rúa en concreto que eu, aínda cando paso por diante desa casa, pois ainda hai algo aí que se remove un pouco. Non ten nada que ver, aí se perde todo o resto, non? Pero quero dicir, o fío umbilical, o ombligo deste libro está nun piso. Entón, dá igual, o sea, no fondo, tanto ten que sexa unha casa, un piso, porque o que se está a falar é dun cosmos, non? E un cosmos habita donde habita, pode habitar nunha casa, pode habitar nunha eira, pode habitar no mar, nas cousas que nos vencellan un espacio en concreto, non? Donde habita a nosa memoria. Entón, neste caso, é unha casa, venme moi ben que sexa unha vila por moitas outras cousas, pero en realidade do que se fala é de algo bastante universal, non? Que é noso apego aos espacios que poblamos, non? Das nosas historias. Está ben resposta? Sí. Ves? Como non podíamos practicar. Non me saldría tan ben se supera que me iba a preguntar. Bueno, o libro trata da perda, da memoria e dos ecos do pasado, pero polo medio hai outros temas, a condición femenina, a maternidade, a vellez. Como traballaches todo iso para ir estruturando todos esos aspectos e todo eso? Vale, este libro va a empezar, va a facer un pequeno paréntesis, pero logo vou a volver a retomar a pregunta. Ben, eu veño do audiovisual. No audiovisual somos moi concretos en como son os pasos que hai que chegar para facer un guión. Entón, todo isto comeza por unha idea, unha sinopse, a descripción dos personaxes, unha escaleta, esta maneira correcta de traballar a narrativa. E agora vou decir que este libro non ten nada diso. Este libro, para min, foi unha necesidade de explorar outras cousas e eu creo que respira bastante, un libro bastante orgánico nese sentido, porque o que me pasaba é que todo isto da memoria, da familia, da condición femenina, da maternidade, eso tiña na casa. Quero dicir, isto nace en un momento onde eu teño 2 fillos pequenos, moi pequenos, con 1 ano e medio de diferencia. Eu, que sempre facía documental e estas cousas, teño que deixar de facelos, teño que empezar a facer outras historias, empezar a dibuixar, porque é da mesma época todo, non? E empezo a escribir, pero empezo a escribir casi como un exercicio de sanación, de terapia, non? De deixar todas esas cousas que me abouraban na cabeza, non? Esta afán por salir, que tiña toda esta pulsión creadora que había, non? Que non lle chamaría daquela así, era no volverme loca, basicamente, non? O único que me interesaba. E entón, paso de toda esa metralla, de toda esa parafernalia, de todo ese protocolo que é moi útil para que a narración funcione, e empezo a escribir o que me apetece en base a esa primeira frase coa que traballo, non? Entón hai 2 frases que nacen, unha esa e outra é hoxe morreu ela máis a casa que habitaba, e a partir de aí me empezo a salir uns personaxes. E foi un proceso moi divertido, porque os personaxes me iban levando a historia, e a historia iba construíndose, pero eu non sabía que iba a pasar o día seguinte cando retomase o folio, non? Que é algo que eu repito, eu son unha crente na estructura, na narración, todas estas cousas. Sin embargo, aquí me mandei todo a tomar por saco e fixen outra cousa que é totalmente distinta. Entón, de onde veñen todas esas reflexións? E iso é o guai de inquedanzas, o sea, de inquedanzas que se colaron polas fendas, de cousas que sempre me preocuparon e que sempre tratei de moitas outras maneiras, pero antes
o facía dunha maneira moi estructurada e ordenada, e aquí me deixei levar e empecé a falar sin cancelas, e claro, a mí, por exemplo, unha das cousas que me sorprende moito é cando se fala do humor. Eu non me din conta que esta novela tiña humor. A min, creo que a primeira vez, Sara, foi cando me dixeches ti, e foi, ostra, pois pode ser, pero eu non fui consciente deso. Foi algo que se me colou no medio porque é unha cousa moi galega, non? Como se enfrontan a todas estas cousas que son tan trascendentais, tan, non, a morte, a memoria, a herdanza, todas, pois facendo coñas. O sea, quero dicir, é que é así, os galegos somos así. Entón eu non me dei de conta de que estaba humor aí, o sea, de feito sorprendeume. Logo volví a ler e digo, bueno, sí, claro, sí, está, pero saliume solo, non? E cando vos escoito falar, digo, non, todos os temas están, claro, sí, estou consciente, eu sei que eso está e eso o busquei. Cando miña nai di de que hai estas frases tan refinadas, que están tan destiladas, é porque na última vez que eu repasei esta novela, podei un 50% dela. Quero dicir, pasamos de 300 páxinas a 170. Deixei solo o esencial, fixe un exercicio de espiritualidade maricondo, casi, non? O sea, en plan, isto vale, sí, isto non, me lo cargo. E entón está guai porque hai estos dous procesos, por un lado, o ter escrito como unha cabra loca, en plan, deixando co torrente de cousas a ira, e por outra parte está o destilado posterior, non? De unha e outra vez quitar hasta deixar a mera estructura, pero a mera estructura non cambiou moito dende aquel primeira verborrea que me saiu sola, non? E cando lees o libro, eu creo que un das cousas que me saíron ben aquí é que non se nota eso. Quero dicir, non se nota todo este proceso tan orgánico. Está bastante estructurado, non? Logo, finalmente. Pero, bueno, eu creo que é porque un pouco tamén é un reflexo do tema mismo do libro, non? De como as estructuras familiares están aí, pero moitas veces non somos conscientes de que están aí, non? O sea, operan a un nivel casi fora dos actos conscientes que facemos. Perdona, ama, me saltei un pouco. Como traballaches para ir estructurando todo isto? Non o fixe, non fun... Foi despois, posproducción. Isto que en audiovisual se dice, isto se arregla en pospo, e non. Pois aquí o fixen así. Ben, outra cousa do que falei antes tamén era dos obxectos que influyen nas maneiras de comportarse os irmãos, e que te leva a que os capítulos dos libros teñen os nomes dos irmãos ou os nomes dos obxectos, excepto o número 13, lexía, que un capítulo interesante tamén, en donde está o escrito ese que fai para o Marcos, decir, que tamén é moi interesante porque aí tamén se fala de que cando está escribindo e ti dices, eu non sei se para meterte con Marcos, dices que está pensando na metáfora para que todo o mundo que vai escoitar vai decir que ben o fixo, que tal. Eu creo que tamén todo escritor, ou cando escribimos calquera cousa, tamén no fondo buscamos que os demais digan que ben está, que gusto, tal. E queras que non, porque eu tamén, cando fago, tamén me gusta que me digan que ben o fixeches. O sea, que xa sabedes o que toca despois. Tua filla ben, pero... Por que darlle tanta importancia aos obxectos? Vale, o de Lexea contesto despois, non? Porque sei o que non... A ver, por que darlle tanta importancia aos obxectos? Porque os obxectos en realidade non están tratados como obxectos, están tratados como ideas, é dicir, non importa o que é a talla de madeira, non? Que se di no book trailer, non? En plan, todo empezou por un cacho de madeira, unha cousa sin importancia, non? Non é unha cousa sin importancia, ese é o apego, é a familia, son as historias, é dicir, non é materialismo, non é me quero comprar estas botas porque son unha pasada e logo quero este outro bolso e logo quero, non, os obxectos son case reliquias, non? Personifican estados de ánimo, emocións, vencellos co resto da familia. Entón a mí me pareceu que era algo bastante natural que entrasen, porque ao principio sí que é verdade que os títulos dos capítulos eran Marcos, Estela, Paulina,
Nuria, Tania, Marcos, Estela, Paulina, porque claro, se repetían, non? Pero chegou un punto onde dixen, este libro en realidade fala de Marcos, pero fala da mesa de madeira, da mesa de caoba, pero a mesa de caoba non é só Marcos, é o Marcos Milmans, o Marcos... O sea, quero dicir que de repente nun solo obxecto había moitos personaxes involucrados, non? E entón decidín equiparar isto porque en realidade seguía a falar de personaxes a pesar de que fora un nome tal, e elexía leva un número diferente, bueno, leva un nome diferente porque non me din conta porque se me colou, porque é o único capítulo que escribín despois o sea, escribín nunha destas revisións que fixen. Pasou que, bueno, foi unha historia moi triste, un rapaz da miña escola morreu, eu era titora, tiven que ler o que era o texto, non? De que fixemos unha homenaxe aí na escola e tal, e foi un momento terrible para mí, non? Ter que ler eso, bueno, foi unha cousa horrorosa, non? Entón, eu me puxen a mirar, o sea, empecé a pensar, digo, jova, porque eu sempre penso que, por exemplo, pasa coa cámara, non? Cando colles a cámara, ti eres capaz de afastarte da realidade, da dor da realidade para mirar a través do obxectivo, entón podes, como de alguma maneira, pois volver máis aséptico todo aquilo, non? E eu estaba lendo aquel texto e decía, por que son totalmente incapaz de separar o texto do momento, non? Por que non son capaz de escribindo tal? E entón dixen, joder, pero este personaxe que eu estou diseñando desta maneira tan cruel, porque é verdade que Marcos ten asomos de un tratamento moi cruel sobre este personaxe, el podería. E entón empecé a escribir ese texto dende unha alexía, por eso se chama alexía. Pero bueno, é verdade, o sea, eso que digo, o sea, debería ter máis cuidado con estas cousas para que todo fora máis redondo, pero por outra parte, mola, non? Que se cole un pouco este carácter real, caótico, non? Un pouco que temos todos e eu especialmente. Outra cosa, xa só me quedan dúas preguntas. Bueno. As personaxes repiten nomes nas distintas xeracións. Hai como un fío subterráneo que os ata un a outro, pero os ata fortemente, a través do tempo. E ese fío parece romperse na última xeración, en que os nomes xa son outros. Hai algunha razón para facelo así? Sí, que as cousas cambian. De feito, é unha familia que non quero facer moitos spoilers porque vades a levar o libro todos, o sea, me sabe mal fastidiarvos a lectura. Pero si hai unha razón, xa veredes, cale. No, sí, pero sí que é certo que me gustaba moito a repetición dos nomes, non? E se alguén quere facer a cortesía de ler esta camiseta, que pon aquí. Elas son unha soa voz, unha intelixencia colectiva como as abellas ou a das formigas. Exacto, por eso todas teñen o mesmo nome, porque no fondo as estelas, Estela 1, Estela 2, Estela 3, que ademais logo me complicou moita a vida a min como narrador, explicar cal era das estelas da que estaba falando. Entón, Estela, mamá Estela, a nai de mamá Estela, o sea, chega mamá Estela, ¿no? Parecía casi unha dubidú, ¿no? O sea, unha canción. E entón, pero da igual, porque eu atopaba que era moi elocuente o de que xa non simple nome do personaxe lograse explicar como de persistentes poden ser as relacións familiares, non? E isto é algo que agora non se adoita facer moito, pero, por exemplo, a miña amiga Karma, todos na súa familia solo teñen, son un bit, 0 ou 1, Karma, Pau. O sea, solo se poden chamar ou Carmen ou Pau, vale? Ou na familia do meu pai, como se chaman os teus irmãos? Como te chamas ti? No, Manuel, ¿y qué más? José, Manuel, Juan. Vale. Entonces, José Manuel, Juan. Ahora, ¿cómo se llama tu hermano? Juan Pedro. Vale. ¿Cómo se llama tu hermana? A mayor. María del Pilar, Eulogia, no, Josefa Eulogia. ¿Y cómo se llama a tu otra hermana? María del Carmen. Juana Manuela, te lo digo yo. Vale, entón, como vos matemáticos que sodes, sabredes que hai unha posibilidad de que todos teñen en común un nome contigo. Todos os teus 3 irmáns. Todos. Josefa, Juana, Juan. Entón, isto vai así, é dicir, repetimos, cargamos cos nomes dos avós. Se non é un avó, é outro avó. Se non, ao final acaban os primos converxendo con outros avós comuns e tal, non? Entón, esta historia de xa explicar cun nome
todo este Cristo me pareceu unha idea gloriosa. Me complicou bastante, Marcos mil máis. E logo, cando fixeches papá e ti o árbol genealógico, para non perdervos. pois claro, o problema é, pero este nome non o tiñan, sí, pero que herdou do irmán, que morreu. Entón este nome está 2 veces. Eso está pensado, Eso está pensado. Vale, e a última. En todas as familias as historias que se contan e historias que se calan. Historias que teñen diferentes versións según quen a conte e incluso teñen distintas versións no tempo. É dicir, a mesma persoa pode contala de forma diferente no tempo. Pero a veces esas historias que se calan poden aparecer, poden reflectirse no álbum. E aí tes a verdad que unhas páxinas fermosísimas sobre o álbum fotográfico. Gracias, mami. Pero a min, agora vou esquecerme do álbum e vou falar de outra cousa que tamén tes. Interésame que fales do dibuixo das mulleres que descubre Olimpia. Eu lembro que durante a pandemia dibuixaches moitas mulleres, moitas, pasaches o tempo dibuixando mulleres. E en este libro retomas esa idea do dibuixo das mulleres e Olimpia en esos dibuixos vai reconstruindo toda... Sí, expulsión, basicamente. O sea, o de que dibuixaba moitas mulleres, non? Xa contei o que pasaba cando estábamos en pandemia e cando tiña aqueles 2 nenos pequenos e a miña vida era demasiado doméstica e eu necesitaba sacar todo isto, pois empecé a dibuixar mulleres, pero compulsivamente. Quero dicir, unha muller por día. Non me gustaba facer pelo, e entón eu dibuixaba gorros de natación. E fixen un montón de nadadoras, pero un montón. Era unha, o sea, eu tiña como o recado de facer unha durante a hora da siesta, mentras dormían os nenos, facer unha muller dibuixando. Esas mulleres me fixeron mogollón de compañía. É dicir, me axudaron moito. Eu me gusta pensar que eran como unha tribu. E entón unha das cousas que Olimpia, o personaxe de Olimpia, dibuxa. Ela dibuxa moito, está todo o rato dibuxando. E me gustou que atopara algo que é curioso e que está fora do personaxe, non? Que atopara este grupo de dibuxos de mulleres que fixo a súa avoa, pero a súa avoa era unha persoa que non lle pega a facer dibuxos, non? Entón, foi a miña licencia de decir, bueno, vou a meterlle algo que está fora de personaxe, pero que tamén pode explicar o convulso que tal. E entón, utilizando este tema da pulsión das mulleres dibuixadas e tal, fixen que aí se colase todo o subconsciente, non? Entón, non podemos contalo, mamá. É o final. É o final del libro. Bueno, eu xa non teño máis preguntas. Non sei se ti queres decir algo máis ou... Sí, sempre quero decir algo máis. E quero que preguntedes cousas tamén. Eu quería facer unha pregunta. Bueno, vai. Mira, me encantou esa frase que dixeche agora de que os obxectos non son obxectos, son ideas. Me queres transmitir, ou eu interpreté, que significa que tú hasta me transmites en esa novela, ou intentas transmitirme en esa novela, también a través dun objeto las propias ideas que tú quieres a las que yo llegue, o que me dejas la libertad. E que non hai nada que ilustre mellor unha metáfora que un libro, pero non este, calquera. Quero decir, un libro é un obxecto, pero dentro hai toda unha historia, non? O sea, quero decir, isto é como a corporeización dunha filosofía, dunha cosmovisión, dun mundo, non? Sí. Quiero decir que si me das la capacidad a mí como lectora, al lector, de que a través de ese objeto yo también pueda variar un poco esa historia, porque a lo mejor yo no interpreto lo que tú quieres que interprete. Está narrado en terceira persona. Entón, o narrador da terceira persona é o sabichón. O sea, el que lo sabe todo, ¿no? Entón, sí que dou oportunidades de estar en desacordo co que lees. Pero é bastante unidireccional o que conta, non? Entón, sí que te fala, está este obxeto. Bueno, este obxeto é unha mesa. Bueno, pois vouche contar que pasa con esa mesa, non? O que sí está moi traballado é que o rango de coñecemento dos personaxes está moi limitado. Entón, ti sabes o que significa esa mesa, pero como decía miña nai en algunha destas preguntas, as familias son tanto que falan como que calan.
E entón esa familia na que non se din as cousas, hai historias que morren. E a parte final ese capítulo do que non se pode falar sí que verbaliza cousas parecidas, non? E de feito dá unha solución a todas esas historias que morreron, porque non se sabían, porque non se contaban. O sea, unha das cousas que é fundamental neste libro é cando teñen un álbum de fotos que nadie sabe contar, porque non coñecen a historia. Entón, bueno, acaba bien e hai unha solución, vale? Pero sí, final feliz, claro que sí, non? O sea, bastante jodida a vida, como para andar fastidiándonos ainda máis despois de 170 páxinas, non? No, final feliz, claro que sí, sempre, para todo. Pero bueno, unha pregunta máis obligada. Iria, queres preguntar algo? É que Iria é a miña prima. E está ao lado Clari, que tamén é a miña prima. Clari, terceira, cuarta. Claro, Vos sodes un exemplo perfecto desto, non? Claro. Bueno, pues papá, te toca a ti. Que ensayamos que se non preguntaba a nadie, decías ti algo. No, xa lle dixen, cando non pregunte nadie, ti preguntas. O sea, ven aquí adiestrado e ten a pregunta preparada, non vamos a disimular aquí. Non teño ninguna pregunta preparada, pero bueno, se tenía que preguntar algo, iría alrededor do álbum, obviamente, ¿no? E outra historia, ¿no? En la entrevista que publican no Faro túa, ¿no? Ali aparece como última frase, aunque tú dices que non foi a última frase, pero creo que me pareceu moi interesante, que dices que la realidad devora la ficción, perdón. Entonces, un pouco preguntarte a relación entre realidad e ficción que pode haber debaixo de todo isto. Vale, moi boa pregunta, papá. Sí, bueno, cando te dixen que non foi a última frase, porque non foi o último que lle dixen a Carol, pero e ela era moi lista e o colocou moi bonito no periódico. Sí, o sea, obviamente, vamos a ver, todos os que escribimos, eu creo que de alguna maneira roubamos o que podemos. O que pasa que logo é verdade que o mesturamos, lle damos aí unha alquimia extraña e entón acaba para nós polo menos irrecoñecible. A mí me pasou unha anécdota con este libro que é boísima, que este libro ahora mismo, es élite. Quero decir, esto es moi VIP, porque ahora mismo non sei canta xente pode ter leído este libro, pero pouca, moi pouca. E hai unha semana ainda menos. Hai unha semana era moi poiquiña xente que lera este libro. E unha destas lectoras, Cero, é Rosario, que é unha compañeira de traballo. Entón, de Rosario, roubei unha idea que me pareceu boísima, non? E cando leu este libro, eu lle dixen, Rosario, que? Atopaches? E me dice, non sabía que te contara o do bolso. Non sabía nin o que era o do bolso. O sea, obviamente non me contara do bolso. Non recoñeceu a súa propia anécdota, pero viu como propias cousas que non tiñan nada que ver con ela, non? Entón sempre pasa, o sea, quero dicir, ahora que se leva tanto Frankenstein, hashtag Frankenstein, vamos a ser tendencia, ahora que se leva, pois, en realidade nós o que estamos facendo é continuamente cousas semellantes a isto, non? Estamos desguazando, destilando, convertindo, facendo como esta argamasa cando colles e mezclas todas as plastilinas e al final te acaba un marrón negruzco aquelo que non ten nin... Pois isto é o que facemos nós coas historias que vamos roubando por aí. Pero logo, polas fendas van aparecendo cousas que son moi misteriosas, non? Entón, hai unha cousa que é moi chula, a que viña a colación de todo isto, e é que, a ver, obviamente hai anécdotas, hai cousas que son sacadas de casa, da familia. Unha delas é o apellido mesmo dos Barcala, que non é familia directa, pero unha familia que se ve que teño que correxir, porque non é el primo da miña avoa, sino do meu avó, un primo político, tal, bueno, o que fora. E o apellido é sacado de aí, non? Xa está, aí se acabou, me gustaba a sonorización, como sonaba, me pareceu a sonoridade, non? Me gustaba como quedaba, e collín o apellido porque me parecía interesante. E xa está. E o caso é que conectando con isto, hai moito álbum, hai moito do que mamei na casa, moita reflexión sobre a fotografía, e entre estas cousas, pois hai un álbum que é desguazado, non? Un álbum desguazado que meu pai
hai moitos anos, fixo unha serie que se chamaba Memoria do Álbum, que é absolutamente espectacular, xa o saberedes porque a grande maioría da xente que estáis aquí sodes amigos del, entón xa non fai falta que explique nada máis, e o resto, se queredes os dous que non tal, podemos falar, vale? Ou mirades en internet. E entón hai estos cuadros, estas fotos que son maravillosas, que son uns escaneos dun álbum de fotos familiar donde que propuxo era unha das cousas que propuxen para a portada de Xerais. E entón, pois eu teño unha destas fotos que son preciosas, é un escaneo a unha escala moi tocha, entón ti ves a textura do papel e logo ves como rasgaron a arrancar a foto, non? Bueno, pois eu traballaba aí, quero dicir, está na miña sala, eu traballo na sala, estaba vendo tal, e cando o meu pai, despois de que logo vos contarei o que me costou que o meu pai lera este libro. Era cabrona. Sí. Pues vou interrumpir isto para xa que todos sodes amigos del, para que saibades el pelaje, ¿no? Teño que aclarar con él varias veces. Queres ler o meu libro? Xa leín outro. No, pero es que este é diferente, este é outro. Xa, bueno, pero este xa che lín. No, e entón de repente non había maneira que se lera ese libro. Bueno, pois lle regalei polo seu cumpleanos, fixen unha edición de 2 libros para él. O maquetei. Lle puxen unha portada e lle puxen un título que era, o sea, e un autor que era Merceditas Castro. Que foi o lema que presentei a Xerais e que era ademais unha pariente moi un pouco esperpéntica que familiar, non? Bueno, entón o caso que leu ese libro finalmente cando yo din editado como se fora un libro, non? O sea, así, un libro raro porque tenía todas as comas mal e todas estas cousas que suelo facer, pero se leu o libro e tal, non? Non me dixo nada. Ahora, a semana pasada, o que me fixo entrar en dúbida se realmente leu esa edición única que había pa él, a semana pasada me dice, oye, pero ti sabes que a foto esta é do álbum de Barcala? E eu, pues no tenía ni la más mínima idea, porque non se molestaran contarmo. Entón, de repente, foi moi paradóxico, porque eu levaba currando sobre a desmemoria cuns personaxes que tiñan un nome que curiosamente estaban reproducidos detrás de mí mentras estaba currando, non? Entón digo, por un lado, que mágico, ¿no? O sea, quero decir, como é a realidade para que de repente todo isto, non, se mesture e nos paga... Bueno, a ver, que queres? Vou a contar eso, pero do outro lado, non? Preguntabas, non? O de rebatir e discutir, mira. Entón, diré, como é posible que non superas que esa foto dun 1,80 m por 1,30 m que tes na tua casa non fora de... non superas que era do árbol de Barcala. Por qué? Porque non prestas atención. A ver. Pero aí ten razón. Pero tamén hai que decir que isto pasou hai moitos anos e eu era un adolescente casi. Xa o di o libro, os adolescentes son el futuro, pero el presente lo llevan mal. Pues aí está. E a cámara de Barcala está en casa. Outra cousa que tampouco me contaras. O sea... ¿Cómo que no? Si cuando me preguntaste qué cámara puedo poner, te dicen el modelo, una cosa que era de Barcala, que está en casa. Se sorprendeu. Ti sabes que a foto de que a cámara que sale era de Barcala. Digo, non sabía, pero sabía que esta modelo de tal modo dixeches ti. En fin. Bueno, que as relacións familiares, sabedes, teñen estos rollos subterráneos que van derivando, que van aportando cousas cada vez máis inesperadas, como o feito de que estamos traballando no mesmo. E quixera acabar con unha historia. Vale, aquí, isto é moi importante, este momento non para min, sino para... Isto é un libro sobre familia, non? Aquí está a miña nai presentando, aquí está meu pai discutindo, aquí está a portada do meu pai, e agora isto teño que decilo porque tal... Porque se non morre. Se non morre. E aquí está a foto da lapela de Mouchi, que é o meu fillo pequeno. Vale, e isto é o máis importante do libro según os habitantes da miña casa. Nada máis. Bueno.
Bueno, fago unhas cousas moi bonitas aquí para firmar o libro, xa que se tedes paciencia e queredes, firmo.